O caso do ancián de Betanzos que foi supostamente encerrado nun cuarto polo seu propio fillo e a súa nora chegou hoxe a xuízo na Audiencia Provincial da Coruña. Acúsanos de pechar o home de 81 anos nun cuarto con cadeado, atado de mans e pés e en condicións insalubres. Só lle daban comida e auga unha vez ao día, segundo a Fiscalía. O Ministerio Público pide para cada un dos acusados 10 anos de cárcere. Esta mañá, a acusada negou os feitos. No, é todo mentira. Por qué? Porque, a ver, si hai unha ventana, como dice él, esa persona está atada de pés e manos, como fala sempre ca miña veciña, que está aí de testigo, como fala con miña veciña, olle pide auga. El foi sempre unha persona delgadiña, nunca houve desnutrición, son todo falso. Nos na nosa casa temos unhas escaleiras, entonces, claro, nos teníamos moito medo de que el caera por as escaleras e se matara, lógicamente. Tamén se celebrou na Coruña a primeira sesión do xuízo contra dous irmáns de Negreira acusados de intentar matar o seu pai. Supostamente golpearon de xeito brutal o seu proxenitor empregando as patas dunha cadeira a modo de paus. A presunta agresión tivo lugar no domicilio familiar onde convivían a vítima e os agora procesados. Enfróntanse a unha pena de ata 9 anos de prisión por intento de homicidio. Boas tardes, martes 3 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Houbo un roubo de cable de cobre nun polígono de Lugo, o da Louzaneta, e non foi un roubo común. Os ladróns levaron directamente un camión cargado cunhas 8 toneladas de cobre. O camión apareceu horas despois nun monte sen danos importantes, pero sen ese metal tan cotizado, que evidentemente traspasaron a outro vehículo co que fuxiron. Os responsables da empresa saben polas cámaras que o roubo foi obra dun grupo bastante numeroso de ladróns. Vense nas cámaras como sobre as 11 da noite entran nas nosas instalacións, saltan polos cierres, 3 personas, vemos unha furgoneta, despois ao rato vemos outra vez a furgoneta con máis xente para entrar nas instalacións, vemos como collen unha máquina, rompen a cancilla, destruyen todo e despois vemos como sacan o camión das nosas instalacións roubando, claro, efectivamente, co cobre. Outro vehículo pesado, un guindastre de grandes dimensións, sufriu un accidente aparatoso nunha rotonda na Póra do Caramiñal, situada preto dun acceso á vía rápida do Barbanza. O condutor quedou ferido, pero puido saír da cabina polo seu propio pé. A retirada do guindastre obrigou a un amplo operativo de traballo. Que pouco durou a tranquilidade no sector hostaleiro de Ferrol e Narón. A detención dos supostos autores da intensa vaga de roubos que padeceron nas últimas semanas deulles un alivio mínimo, porque esta mesma noite xa roubaron nun local escachando de novo a cristaleira para entrar. Yo le dije, déjame entrar directamente yo, desde mi celular entré y miro la verja, está levantada. Y yo le dije, mande a la policía que se metieron. Entonces ese tramo dio mucho para que no los cogieran. Ya habían reventado el cristal, la máquina y habían andado en la caja registradora que yo había dejado dinero. Hai queixas na parroquia de Chaín en Gondomar tras a queda dun muro posiblemente a causa das últimas borrascas. As pedras da construción levan máis de 30 días sobre o vial. Os veciños de lugares como a Mourisca, Paraboa, o Loureiro e Rego de Auga teñen que facer rodeos de case 20 minutos máis para entrar ou sair das casas. Están a recoller sinaturas para exixir o arranxo do valado roubado. Porque yo tengo un coche pequeño, pero mi marido tiene una furgoneta, con lo cual ya ni siquiera le sirve este camino. Tiene que, para ir a Vigo todos los días, que va todos los días a la oficina a Vigo, tiene que dar unas buenas vueltas. Non sei porque non o amañan, iso está aí tirado e a xente ten que pasar toda por aquí, non ten outro sitio de salir para ir para as casas. Non sei por que teñen así, como está permitido iso. Comezamos na Coruña, ali xulgaron esta mañá un matrimonio por pechar un ancián de 81 anos nun cuarto con cadeado, atado de pés e mans á cama e mantelo en condicións insalubres. Os acusados, fillo e nora da vítima, negaron todos os feitos. Pola contra, o octoxenario asegurou que o tiñan pechado e atado e que nunca lle limparan o cuarto. Usted y su esposa mantuvieron a su padre confinado en el interior de una habitación de esa vivienda.
¿No es verdad esto? ¿No llegaron ustedes a atarlo de pies y manos en alguna ocasión? No sé. ¿No? ¿Colocaron ustedes candados en las puertas? En la puerta de la habitación de él? Sí, por las noches. Nos na nosa casa temos unhas escaleiras. Entonces, claro, nós teníamos moito medo de que el caera por as escaleras e se matara, lógicamente. O Ministerio Público tamén os acusa de manter o ancián de 81 anos en condicións precarias e insalubres, dándolle cueiros para que fixese as súas necesidades e non ofrecéndolle comida nin bebida durante o día ou só unha vez en pequenas cantidades. El foi sempre unha persona delgadiña, nunca houve desnutrición. A ver, home, solamente tamén se pedían unhas normas. A ver, estaba na nosa casa, era seu fillo, a ver, el a veces alguna vez quería entrar na nosa casa, na nosa habitación, porque tes que entrar na nosa habitación se tes el teña a súa habitación. Despois, o que fixo despois, pois claro, rebeldía. Uns feitos ben distintos aos que relatou na sala a propia vítima. ¿A usted le encerraron en la habitación? Sí, señor. ¿Sus hijas estaban al tanto de esta situación? No podía estar al tanto porque cuando ella me llamaba a mí, lo cogía a ella. Tenía miedo yo también. ¿Tenía miedo de su hijo y de su nuera? Sí, señor. Segundo a Fiscalía, os feitos prolongáronse presuntamente entre decembro de 2022 e o 24 de xaneiro de 2023, que foi cando pola noite o ancián logrou fuxir pola ventá do seu cuarto que non estaba rodeada de arames. Agora, os acusados enfróntanse a unha pena de 10 anos de cadea por un delito de detención ilegal e outro continuado contra a integridade moral. Dous irmáns de Negreira enfróntanse a unha pena de 9 anos de prisión por un delito de intento de homicidio co agravante de parentesco por golpear brutalmente a seu pai. Sucedeu en maio de 2024 e o xuízo comezou hoxe tamén na Audiencia Provincial da Coruña. Ambos padecen enfermidades mentais e mañá serán examinados por forenses para determinar se están en condicións de declarar ou non. Ricardo e Alberto están en prisión provisional desde maio de 2024 cando sucederon os feitos. Segundo a defensa, padecen esquizofrenia e trastorno bipolar e daquela deixarán de medicarse. Os seus síntomas empeorarán e tamén a animadversión cara a seu pai. Para que vos fagades unha idea, cando eles son detidos e o pai di que levaban un mes a medicarse, que empezaron a chenche la casa de velas, vestían de blanco, os veciños creían que se fixeran panadeiros, era porque estaban empezando a facer vudú. Entón empezan con unha ideación de persuicio cara ao pai, de que o pai os maltrata, que 20 anos antes tirou un dos irmáns pola ventana, e o que di o pai no, que foi el que se intentou suicidar, e o que din os informes médicos. Esta desconexión da realidade chega ao punto de que un deles cree que lle foi extirpado, trasplantado o pene de outra persoa, e a súa única preocupación, e outro deles que cree que ten un dispositivo explosivo no peito. A vítima e pai dos acusados declarou que o 10 de maio de 2024 estaban no salón lendo no ordenador cando un dos fillos lle desenchufou e ambos os dous empezaron a golpealo coa pata dunha cadeira e outros obxectos. Logo saiu á rúa ensanguentado buscando axuda e auxiliárono un veciño e un axente da policía local, que tamén declararon hoxe. Na inspección da vivenda, os gardas civís destacaron que os cuartos dos acusados estaban cheos de rituais de vodú. Os acusados serán examinados mañá por médicos forenses para determinar se as súas facultades lles permiten ou non declarar. Que o que se vai discutir é cal era o seu estado mental nese momento e se tiñan ou non tiñan intención de acabar coa vida do pai. Se estamos ante unhas lesións agravadas polo uso de arma e por parentesco ou ante unha tentativa de homicidio como pretende a Fiscalía. A defensa aboga por unha eximente incompleta que mesmo poidan cumplir a pena nun centro psiquiátrico. A Fiscalía solicita 9 anos de prisión por un delito de tentativa de homicidio co agravante de parentesco. O pai rexeitou calquera tipo de indemnización que lle correspondera e declinou exercer a acusación contra os seus fillos. 1 ano e medio de cárcere é a condena que a Audiencia Provincial de Pontevedra lle impón ao home o que sorprenderon manipulando explosivos en Meis. O tribunal ten en conta que o autor do delito recoñece os feitos e reparou o dano causado. A Garda Civil pillara-o en plena acción cando se dispoñía a usar dinamita fabricada por el mesmo para acondicionar unha leira. O home non tiña licenza para usar explosivos. Os axentes incautáronlle máis de 3.200 gramos de pólvora negra. No xuízo, alegou que aceptar ese traballo porque estaba pasando un momento de necesidade. A sentenza é firme. 60.000 kilos de guindastre emborcados nunha rotonda da Póra do Caramiñal, moi preto do acceso á autovía do Barbanza. O condutor quedou ferido e a retirada do vehículo, como se imaxinan, non foi doada. Axiña lle lo contamos aquí no Galicia Noticias.
Hai uns poucos días demosles conta no Galicia Noticias deste corremento de terras que afecta ao acceso á praia de Naval en Mera, no concello coruñés de Oleiros. O Estado non está disposto a asumir a factura que o alcalde Ángel García Seoane asegura que lle vai enviar unha vez se leve a cabo a reparación. O Goberno di que a Administración local e non a demarcación de costas sea responsable da seguridade e salubridade dos areais. Os desprendementos nesa zona van obrigar a modificar o paseo marítimo, pero dende Moncloa desenténdese do custo de todas estas actuacións no litoral de Oleiros. Ratificada a condena de prisión para o condutor ebrio que acabou coa vida dun coñecido barbeiro en Moteiro de Lugo que foi atropelado nun semáforo. A Audiencia Provincial confirma o castigo para o condutor do turismo son 3 anos de cadea e a retirada do permiso de conducir durante 4 anos e medio. A vítima mortal, Roberto Rubio, un barbeiro lucense amante das motos, foi atropelado por un turismo cando estaba parado nun semáforo en vermello. O condutor do coche deu positivo nas probas de alcolemia e o tribunal considera probado que circulaba a excesiva velocidade, polo que rexeita o recurso presentado pola defensa. Na Pobra do Caramiñal, o condutor dun guindastre duns 60.000 kilos resultou ferido despois de que o vehículo emborcara á altura do polígono industrial da Tomada. Que foi o que pasou exactamente, Nuño? Si, Raúl, foi este guindastre que vedes as miñas costas o que emborcou onte aquí sobre o seu costado dereito no lugar de A Tomada. Ocorreu cando o vehículo dunhas 60 toneladas trataba de tomar o acceso cara ao autovía do Barbanza nunha glorieta próxima ao polígono industrial onde nos atopamos nestes momentos. Resultado do incidente, resultou ferido o conductor do guindastre que precisou de atención médica no lugar para posteriormente ser trasladado con pronóstico reservado cara ao hospital do Barbanza. Foi nas últimas horas cando outros 2 vehículos de alta tonelaxe acudiron para retirar o guindastre do lugar orixinal do accidente e realizar, como vedes, labores de mantemento e acondicionamento para a súa retirada definitiva. Así quedou o costado dereito deste de 60 toneladas que emborcou onte ás 8 da tarde no lugar da Tomada, no concello da Pobra do Caramiñal. O vehículo de alta tonelaxe sufriu accidente ao seu paso por esta rotonda próxima ao polígono industrial da zona cando trataba de acceder á autovía do Barbanza. Foi un particular quen avisou do acontecido aos servizos de emerxencias. Ali estiveron presentes os medios de Garda Civil de Tráfico, Policía Local, Protección Civil da Pobra do Caramiñal. Tivose que chamar a outra grúa para que pudera retirar esa a que estaba volcada e que se pudera restablecer a circulación. Sobre as 11 da noite retirouse a grúa e os bombeiros de Ribeira foron limpar os restos do accidente, o típico combustible, cristais. A causa do accidente, o conductor do guindastre resultou ferido. Se ben a chegada dos servizos de emerxencias ao lugar xa saíra do vehículo, precisou de atención médica antes de ser trasladado con pronóstico reservado ao Hospital do Barbanza. O ferido foi atendido polo 061 que estivo ali na zona, mas por Protección Civil da Pobra do Caramiñal e posteriormente, cando xa se retirou a grúa, fomos nos para realizar a limpeza de estrada. Entre tanto, efectivos da Garda Civil de Tráfico e a Policía Local procederon a asegurar o tramo da estrada, pois o guindastre emborcara sobre un dos carrís. Tamén interviñeron Protección Civil e os bombeiros de Ribeira e Boiro, que limparon os restos do incidente despois de que outros 2 guindastres levantaran e retiraron o accidentado a unha vía de servizo próxima. Horas despois do accidente, operarios da compañía propietaria do vehículo realizan labores de acondicionamento para a súa retirada definitiva. Morre un residente dun centro de maiores de Viveiro tras caer dende o segundo andar do edificio situado no Paseo Marítimo. O suceso produciuse a tarde pasada na residencia do Musví da Ciae do Landro. Un home faleceu tras precipitarse un patio do centro de maiores da avenida Luís Cebreiro. Os sanitarios enviados por urxencias médicas do 061 non puideron salvarlle a vida e comunicaron o falecemento ao 112. Ata o lugar desprazáronse os corpos de seguridade e a Policía Científica recolleu probas para esclarecer estes feitos. En Lugo roubaron un camión cargado de cable de cobre. Había unhas 8 toneladas. Horas máis tarde localizaron nun monte o vehículo, pero nada se sabe da mercadoría. O cable de cobre, xa saben, é moi cobizado polos ladróns. Xa caera a noite cando unha furgoneta aparcou diante desta empresa de maquinaria de Lugo. Dela baixaron 3 persoas e empezaron a forzar a cancela. Todo quedou grabado nas imaxes das cámaras de seguridade. Entran nas nosas instalacións, saltan polos tierres, 3 personas, vemos unha furgoneta, despois ao rato vemos outra vez a furgoneta con máis xente para entrar nas instalacións, vemos como collen unha máquina, rompen a cancilla, destruyen todo
e despois vemos como sacan o camión. O vehículo estaba cargado de cable de cobre, unhas 8 toneladas. Horas máis tarde aparecía nun monte próximo. Atopou nun veciño que paseaba cos cans. Estaba baleiro e nada se sabe da mercadoría. Que tuveron toda a noite para desfacerse do cobre, claro, de roubalo. Ademais, vense que pois as rodeiras donde estaban que habían utilizado camións, camionetas, furgonetas. Nesta empresa creen que o roubo estaba planeado e que levaban días vixiándoos. Sí, efectivamente, tiñano todo planificado. De feito, creo que nos vigilaron ou que nos levan vigilando. Bueno, creo que máis ou menos, espero que a policía dé con eles. O cobre ou ouro vermello é un dos artigos máis cobizados polos amigos do alleo. Sobre 20.000 euros. 20.000 euros o que o cobre e despois, claro, o arreglo que temos da cancilla, que a cancilla, pois, ao mellor, hoxe volvela a colocar no seu sitio, pois, sobre 7.000–8.000 euros. Veciños e empresarios piden máis vixilancia policial na zona, porque non é a primeira vez que sofren unha vaga de roubos. En Ferrolterra, a hostalería pasou do alivio á decepción en poucas horas. A policía desartellou 2 grupos que roubaban coches e bares, pero hoxe volveu pasar e cun modus operandi ben parecido. Que logo cambiaron as tornas da alegría pola detención do grupo que roubaba en bares por toda a comarca de Ferrolterra a esta imaxe. Hoxe mesmo na Praza de España de Ferrol. A las 6:30 de la mañana me estoy organizando para venirme a abrir el bar cuando me salta la alarma. Yo desde el primer momento fue que se metieron. Rápidos, eficaces e violentos como nas outras ocasións, con nocturnidade e con alevosía. Habían reventado el cristal, la máquina. Nosotros en mi país decimos que decimos porra, aquí le tiene otro nombre. Unha maza, mesmo modus operandi que no roubo desta cafetería de Fene ou esta outra de Canido. Eran 2 homes os que prenderon hai só uns días, pero curiosamente, desta vez tamén entraron 2 persoas e co mesmo percorrido. Entran 2 personas. Hay uno que hace con la capucha así y se tapa aquí. Cuando entran, uno dándole a la máquina y otro se va a la caja. Abre la caja, saca el dinero y sale. Como no pueden abrir la máquina, vuelven y se van. Por casualidades da vida marcharon coa recadación de todo un día de traballo. Ayer no me fui bien y entonces ya dejé ahí todo. Había dejado el dinero, todo lo había puesto en un solo estantería, porque como tiene varios, entonces lo había dejado en un solo compartimiento, todo junto. Yo son muchas horas, yo abro entre 7 y 7:30 y estoy aquí hasta la noche. Para que otro venga y se la lleve fácil, no. A dona ten os seus medos, as súas propias desconfianzas, pero a policía investiga se hai relación cos anteriores asaltos. En total foron 4 os detidos, 2 por roubar en bares e 2 dentro dos coches. Nun caso mesmo levaron un turismo co que se esnafraron preto dos campamentos da droga. Os 4 teñen unha ficha policial extensa e variada. As borrascas arrasaron con este muro de Chaín en Gondomar e tempo despois aí segue, tirado sobre a pista da aldea. Isto obriga aos veciños a dar un rodeo duns 20 minutos a diario e xa están fartos. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. Os vehículos que entren sen autorización ao Centro Histórico de Ourense serán multados automáticamente. É o novo sistema de control e videovigilancia que acaba de poñer en marcha o goberno local, 6 anos despois de inactivar os pivotes que regulaban o acceso á zona monumental. Dende hoxe, as 17 cámaras de control de acceso ao Centro Histórico de Ourense multan automáticamente cun software de detención de matrículas a todos os vehículos non autorizados. Es bueno que sea controlable, ¿no? Que sea una multa, pues bueno, mira, la reviso. Entré por una situación de emergencia o no, es un tema complicado. Para o paseo pode porque vive aquí. Claro. Pero a zona bella dixerme que non podía, claro. Eu penso que tamén é moito para recaudar, Eu penso que algo é para recaudar. Eu xa por o casco antigo non andaba, xa para empezar por aí. Nosotros tenemos que venir a descargar aí con un camión e ir a pasar a ver si tenemos que pedir autorización para meterlo ou non. Moitas dúbidas e confusión neste primeiro día de sancións. Transportistas e repartidores teñen pola mañá e pola tarde unhas horas para carga-descarga, pero queixanse non son dabondo. Nada, me toca salir e así reparto a carretilla, con carrito. Me parece fatal, porque nos toca correr, es muy rápido. Que acá los locales abren a las 10:30, entonces tenemos un lapso de 1 hora y para correr, entonces no
No tiene sentido, no nos da el tiempo para hacer recogidas, para repartir tampoco, entonces tenemos que a lo mejor aparcar fuera para entrar el casco viejo y traer bultos pesados, a lo mejor de 30 kilos, es un desmadre al final. A medida, segundo o Concello de Ourense, busca reducir o fluxo de coches na zona monumental para preservala e garantir a seguridade dos peóns. A min pareceme ben porque eu precisamente vivo no casco histórico, entón sí que agradezo moito que poidas ir tranquila paseando e que non haxa tanto tráfico rodado. Hai que pôr as cousas na balanza para saber que é o mellor. Pero bueno, en principio o casco vello, pois para que o que non vive aí o que non vai de reparto, pois hasta casi me parece ben, porque é unha zona moi bonita tamén para pasear. Pode solicitarse unha autorización de acceso temporal para situacións excepcionais e o goberno local lembra a residentes e comerciantes que para non recibir unha multa deben ter o permiso en vigor. Unha restricción máis para o tráfico rodado no casco vello non é nada novo, porque antes tiñamos a accesibilidade a través dos volardos. No casco vello xa estaba moi intrincado que a xente non entraba no coche. O que hai que facer son parques disuasorios, eso está clarísimo. Hai un déficit de plazas de aparcamento. Este novo sistema de control de acceso á zona antiga entra dentro dunha remodelación da mobilidade na cidade de Ourense, que incluiu tamén a eliminación da hora e a partir do 1 de xullo multas a accesos non permitidos á zona de baixas emisións. As borrascas do mes pasado arrasaron cun muro na parroquia Gondomareña de Chaín. As pedras da construción levan dende aquela máis de 30 días sobre o vial, provocando que os veciños de lugares como a Mourisca, Paraboa, o Loureiro e Rego de Agua teñan que facer rodeos de case 20 minutos máis. Ninguén entende aquí en Chaín por que non se retiran estas pedras do firme que obstrúen a circulación na PO 331. Sobre todo entre os núcleos de Paraboa e Loureiro. Algúns veciños din que os seus traxectos medraron de 2 minutos a 30 e hai coches que non caben por estes carreiros. Porque yo tengo un coche pequeño, pero mi marido tiene una furgoneta, con lo cual ya ni siquiera le sirve este camino. Tiene que, para ir a Vigo todos los días, que va todos los días a la oficina a Vigo, tiene que dar unas buenas vueltas. Y luego además este camino, que claro, como todos lo empezamos a utilizar los coches pequeños, se satura y entonces marcha atrás, ¿sabes? Son caminos ese camino nos está haciendo mucho daño. Pero yo ahí ya no sé si es cosa del ayuntamiento, cosa del dueño del muro, si podrían arrimar las piedritas y por lo menos que pudiésemos pasar hasta que el señor arregle el muro. Para tener que bajar al centro para ir para Vigo y tal, tenemos que ir a dar toda la vuelta. O ir por la carretera de arriba, que es curvas y no hay por dónde meterte, o tirar por aquí abajo, que también son callejones estrechos, que solo entra un coche y que el coche sea pequeño, porque si es un coche un pouco grande por algunos callejones, ya no podemos pasar. Os veciños poderían entender que o muro se tardase en construir por atrasos nos permisos ou licenzas, pero que non conciben é que as pedras aínda estean ciscadas ali. A mañá lo entendo que será un problema de licencias ou permisos, o que sí non entendo que non se poda apartar ou arrimar ou facer de alguna forma que podan pasar os coches para non dar tanta volta. Non sei porque non o amañan, iso está aí tirado e a xente ten que pasar toda por aquí, non ten outro sitio de salir para ir para as casas. Non sei por que teñen así, como está permitido iso. A outra cosa, por menos problemas, veñen e se te arruinan e leva tempo. Nada, algún pez gordo é. Na súa desesperación comezaron a recibir sinaturas polas 80 casas da contorna. Outro dos grandes problemas que padecen é a falta de rede de saneamento que provoca que as súas foxas de xurro non dean feito. Esta semana parece que vai ser case primaveral, alo menos en canto aos vaivéns meteorolóxicos. Ose, de momento, tocaron a parte boa. Xoel. Por iso, Raúl, este martes toca cambiar o abrigo e o paraugas polas gafas de sol e case a manga curta. Agora mesmo aquí en Santiago estamos a uns 17 ou 18 graus de temperatura e agárdase que os termómetros poidan chegar a marcar durante esta xornada 21 graus. Situación moi semellante tamén no resto das cidades da nosa comunidade que teñen previsto tamén chegar a superar esas temperaturas e por iso as terrazas, como ven desta hora en directo no Galicia Noticias, están prácticamente ateigadas de clientes, tamén as rúas de xente
gozando dun bo paseo ou practicando algo de deporte. Esta situación vai continuar tamén previsiblemente durante a xornada de mañá, pero o mal tempo podría volver xa durante o xoves. Ollo tamén durante este martes no mar, porque Meteo Galicia mantén na Costa da Morte activo un aviso amarelo por ondas que se podrían situar alrededor dos 4 metros de altura. A marxe diso, como ven, situación prácticamente primaveral na nosa comunidade. Ceos despexados e con temperaturas moi agradables é a previsión para esta tarde e a xornada de mañá. Galicia líbrase dos efectos que a borrasca Regina está a deixar noutras comunidades, aínda que onte pola tarde si deixaba sentir a súa entrada. Aquí temos esta situación anticiclónica e, polo tanto, imos gozar tanto esta tarde de martes como mañá mércores dun tempo seco, dun tempo moi solleiro. Ambiente moi agradable, con temperaturas máximas que facilmente superarán os 20 graus e o que nos agarda segundo estas previsións ata o xoves pola mañá, cando a situación volve cambiar de maneira considerable. Sí, un pouco montaña rusa vai a ser unha semana típica tamén destes enlaces entre o inverno e a primavera. Situacións moi cambiantes, a dúas xornadas prácticamente de primavera, esta tarde e mañá mércores. Seguiralle o xoves, na que aínda a primeira metade vai se manter moi estable, pero bruscamente imos notar a entrada dunha borrasca bastante profunda que nos vai a traer ventos de norte, que xa durante a noite do xoves e na primeira metade do venres pois van a soprar con moita intensidade, imos ter temporal no mar e un empeoramento moi brusco en terra, con chuvias que durante a noite do xoves e a primeira metade do venres serán generalizadas por momentos de bastante intensidade, principalmente no terzo norte da comunidade, con baixada importante das temperaturas. Pero este episodio de mal tempo comezará de novo a remitir o venres a medida que vai avanzando a tarde, segundo os pronósticos de Meteo Galicia, para dar paso a unha fin de semana de novo con tempo solleiro, tempo seco que agradecemos despois de tanta chuvia e vento. Ya era hora, porque hemos pasado un invierno terrible, vamos, o sea, mucha agua, muchísima agua. Xa hacía falta que viñera un pouco o tempo, porque de chuvias non andamos mal. Non fai falta, pero agora xa chegou a un momento que xa cansa, non? Sí que se agradece depois de tantos meses e notámoslo sobre todo xa o fin de semana de carnavales, que había moitísima xente polas rúas, algo que non era habitual, e a verdade é que dá un alivio, un respiro. Fai falta chuvia, pero que xa tivemos demais este ano. Así que polo menos hoxe e mañá imos poder gozar dun pequeno adianto da primavera. Comezou a campaña do Bocarte, imos ir ata Ribeira. Hai boas sensacións, Alejandro, entre os profesionais do sector. Sí, comeza a campaña con moi boas expectativas na zona que vai dende o Cabo Fisterra a Francia. Alí vanse poder recoller unha cota máxima de 30.500 toneladas, que é un 6,5% máis en comparación co ano pasado, e dependendo do tipo de embarcación van poder pescar entre 8.000 e 10.000 kilos diariamente. Se xa nos imos máis cara ao sur do Cabo de Fisterra, por exemplo en zonas como a ría de Muros e Noia ou por exemplo esta zona da Barbanza, algunhas embarcacións xa comezaron coas súas capturas debido á aparición dun banco desta especie, capturas que se venderon en lonxa a un prezo medio de 6 euros o kilo. Bueno, as expectativas son boas, este ano temos un pouco máis de kilos que outros anos, non? Pero, bueno, solamente estaba aberta a zona novena, que vai desde Finisterre hasta o Golfo de Cádiz. De momento, estaba con este mal tempo, saliron moi pouquinhos barcos a faenar, non? Dous outros barcos que saliron aí, pois pescaron unha pouca anchoa xa, bastante boa, de boa calidad, e sí que obtenon uns bons precios. Vamos a ver ahora cando se empece, que empezou esta noite, empezou na zona na Otava C, toda a flota que se vai dedicar a anchoas está preparando para salir para os caladeros, non? A Audiencia Provincial de Pontevedra condenou a 3 anos de cadea aos 2 detidos nun narcopiso da cidade en 2024. A Fiscalía pedía 6, pero houbo acordo entre as partes. Neste edificio da Rúa García Camba, en pleno centro de Pontevedra, aínda lembran ben aqueles meses de convivencia cos inquilinos e clientes dun narcopiso na comunidade de veciños. Sí, hubo bastante lío. Foron bastante complicados porque, bueno, viñan de noite, a toda calquera hora estaban por aquí. Era moi violento. Foi en 2024 e din que a cousa empeorou cando a comunidade tentou tomar medidas para disuadir os visitantes. Que se lle bloqueaba o portal pola noite, pero se non lle abrías a porta ou non lle dabas as facilidades que les querían, se poñíanse agresivos, golpeaban o portal, non se preocupaban nada.
Desaloxounos unha operación conxunta das policías nacional e a local. Levaban semanas vixiando a zona e constataron que a vivenda era un punto de venda de pequenas cantidades de cocaína e heroína. Finalmente, en maio de 2024, entraron a rexistrar o domicilio. Incautáronse de útiles para o consumo de drogas e varios obxectos presuntamente roubados na cidade. Prenderon 3 homes, un xa faleceu e os outros 2, coñecidos como o Butaneiro e o Carracho, quedaran en liberdade provisional á espera de xuízo. A Fiscalía pedía para eles 5 anos e 3 meses e 6 anos respectivamente por tráfico de drogas. Non chegaron a xuízo, houbo acordo de conformidade na Audiencia Provincial, que os condena a 3 anos de prisión a cada un. Quedou por resolver unha posible suspensión da pena que os 2 solicitaron por padecer drogadicción. O Concello de Lugo decretou o peche temporal do polémico After Las Palmeras no barrio da Milagrosa. O establecemento foi sancionado con 47 días de peche por superar o aforo máximo fixado, infraccións que denunciou a Policía Local en reiteradas ocasións durante o ano pasado. Tamén aprobou outro expediente sancionador por permitir sacar vasos e bebidas á vía pública cunha multa de 1.800 euros. No Concello coruñés de Culleredo hai alerta por unha suposta fraude telefónica. Os estafadores chaman por teléfono ofrecendo a venda dun depurador de auga dentro dunha campaña impulsada supostamente polo Concello. O Goberno local nega que estea ofrecendo ningún servizo deste tipo e tampouco ten autorizada ningunha empresa para a comercialización destes aparellos. Por iso que se trata dunha fraude mediante a suplantación de identidade institucional. Imos a falarles agora dunha aldea no concello mariñao da Pontenova, na provincia de Lugo, que está á venda. Son 17 edificacións restauradas pola familia que agora a pon a disposición de quen queira comprala. Tratábase dun proxecto en que a muller dona desta aldea pretendía facer un centro para menores con certo tipo de discapacidades, pero que agora, por problemas de saúde, vense obrigados a poñer á venda. A aldea de Vides, na Pontenova, fora mercada na súa integridade en 2021 co obxectivo de crear un centro de acollida para menores con diversidade funcional. 5 anos despois, este é o aspecto que amosou o lugar unha vez restaurado. Así é todo, os problemas de saúde da súa propietaria obrigaron a renunciar ao proxecto, polo que decidiu poñer á venda o núcleo enteiro. Lo que quería mi madre de toda su experiencia de trabajo con los niños, transmitir ese conocimiento a otras personas para que vaya siguiendo. Y el proyecto, como se ha ido retrasando, al final pues ya no tiene más energía para poder hacerlo, porque tendríamos que haber arrancado ya hace tiempo. Entonces, todo fue por el retraso con las obras que al final pues ya alcanzan una edad y dice que por lo que quería hacer ella, pues ya eso no se puede hacer. O conxunto, que ten un gran potencial como complexo de turismo rural, consta de 17 edificios entre vivendas, alpendres e hórreos. En total son 1.300 metros cadrados de superficie construída, os que hai que engadir 3 hectáreas de terreo. Para el que quiera adquirir la aldea, si lo quiere hacer como turismo rural, ya puede venir aquí a vivir y hacer... Es que hay tantas construcciones y tantas cosas que hay cosas que están ya construidas, otras rehabilitadas, y otras que han quedado de origen. Y lo bueno es que aquí no va a tener que lidiar con nadie más. Al ser una unidad, tú decides todo. Por ejemplo, mi madre, estas 2 casas estaban completamente, eran cemento lo que tenía, hormigón. No era yeso. Entonces, y mi madre quiso devolver al pueblo pues su autenticidad de pueblo. Situada a 5 kilómetros da Pontenova e á beira da Nacional 640, a aldea véndese por 1.600.000 euros. A hora de facer abogada gañan protagonismo os novos hábitos de consumo. A opción das lavanderías de autoservizo imponse tanto na vida urbana como na rural. Cada vez son máis as persoas que se suman a esta tendencia a de acudir a unha lavandería de autoservizo para facer abogada.
Agora está moi de moda e a verdade é que cada esquina hai unha nova. Compensa porque cando cambias as fundas nórdicas custache deixalas limpiñas para o ano seguinte. E xas gardas limpas, olorosas. Si vale a pena, para moitas pezas de roupa vale a pena, sí. Si, por exemplo, mantas e cousas así, adedóns, pois aí sí vale a pena. Porque aforras moita agua, detergente tamén, e tempo. Hoxe en día as lavadoras domésticas son pequenas, como máximo son de 8 kilos, e ao final un nórdico de un 50 non che collen unha lavadora doméstica. Entonces veñen aquí, deixan o lavao, secan, as secadoras son de 22 kilos, e xa o deixan todo listo en unha horiña. Adrián, un dos responsables desta lavandería da Coruña, fala dunha evolución nos últimos anos no tipo de usos do servizo. Quizá que de 6 anos para aquí que houve un cambio. Ao principio notábamos que a xente solo traía os nórdicos, as mantas gordas, utilizaba máis a secadora, pero ora para todo, para colada diaria, para todo, sí. Roupa de traballo, de todo, de todo. É o caso deste veciño do barrio das Conchiñas. Siempre, diario. Yo la hago aquí ya porque ya la llevo seca, planchada, literalmente, y me es más cómodo. Hai quen mesmo se plantexa prescindir de ter lavadora na casa. Sí que é verdad que hai xente que xa está planteándose non tela, polo que escoito, vamos, que non... Vamos, que fan uso das lavanderías, sobre todo en pisos alquilados e cousas así. Novos hábitos de consumo que non son exclusivos da cidade. De feito, nosotros empezamos no rural, empezamos en Ortigueira, que é unha población de 3.000 habitantes, e utilizan igual que na ciudad. A principal razón segue a ser a comodidade a hora de facer a abogada.